Un concurso convocado polo Concello de Ourense sobre a Ponte Nova fixo merecedores aos alumnos de sexto de primaria do CEIP de prácticas deste premio, unha viaxe pola comarca de Muros-Noia. Pois dúas clases decidiron facer dúas maquetas e, bueno, algún dibuixo máis fixeron, non? Fixeronse, como non daba moito tempo, pois estiveron traballando nos recreos, bueno, ca nosa axuda, lóxico, dos profes, non? E presentamos pois dúas maquetas, a verdade é que lle quedaron moi bonitas. Unha fixerona rematada con area da praia, imitando a pedra, e a outra recubrirna con plastilina, e, bueno, a que ganou foi a que estaba coberta ca area da praia. E o premio era pois unha viaxe a Muros e Noia. Tivemos moito traballo a facer iso e logo colaboramos moitas persoas, entonces o traballo que levamos pois al final dá resultado. Unha das paradas realizadas por este grupo de sexto de primaria foi o Museo do Mar de Porto do Son. Ali tiveron ocasión de achegarse ás diferentes artes de pesca e fauna mariña, algo bastante descoñecido para quen procede dun concello de interior. O que máis me chamou a atención é que houvese moitos tipos de métodos de pesca. Somos de interior e non sabemos moito do mar, e vir coñecelo é moi bo. Todos os que nos está enseñando cultural é impresionante, a min gusta moito toda a historia que ten, parece increíble que en Galicia haxa tanta variedade de peixes, tanta historia sobre todo mariñeira e religiosa. É moi divertido porque é a primeira experiencia que famos polo mar, dormindo nun hotel, pareceme moi ben por un premio que ganamos. O percorrido que durante 2 días realizan pola comarca de Muros-Noia enmárcase no proxecto Mar Galaica Ensina, que promove o GALP Costa Sostible Seo de Fisterra Muros-Noia. Vamos ir a visitar a nave de redeiras para que vexan como se amañan as redes, e logo visitaremos tamén un barco do cerco no porto de Portosín. Onte estuveron vendo pola mañán a actividade marisqueira no porto de Portocubelo en Lira, e logo pola tarde estuveron visitando o patrimonio religioso e mariñeiro da vila de Muros. Tras embarcarse neste inspirador proxecto, os nenos volveron xa á súa casa cun mar de novas experiencias que compartir.